O Concello de Ribeira condiciona a estrada do acceso e a contorna da Fieiteira. Tamén se actuou no aparcadoiro do IES de Adoura para ter o acceso en bo estado antes de arrancar o curso. O mes de agosto foi movido en Ribeira no referente a obras. Lonxe de ter as actividades, as actuacións impulsáronse para mellorar accesos e servizos antes do inicio da nova época escolar. Aglomerar, pois como nos comprometimos no seu momento coa dirección e co alumnado, cos pais e nais do Lelia Doura, pois esa parte da entrada onde está o aparcadoiro que tiña pois moitísima necesidade desa reparación e polo tanto pois poderemos decir xa que antes de que comece o curso pois vai a estar en unhas boas condicións para que os rapaces volvan ás aulas. Tamén se está a traballar na Mamua na subida cara ao complexo deportivo da Fieiteira. Vamos a reparar tamén pois todo o carril de entrada que vai pois prácticamente ata a finalización do que é o pabellón. Se vai a pavimentar pois posiblemente, se o tempo non o permite, se non é o luns, pois os primeiros días da semana, e do mesmo xeito vamos a aproveitar, non, esa acción para poñer un paso elevado tamén no que é pois aproximadamente a entrada do ximnasio, do complexo deportivo da Fieiteira, para tamén pois mellorar a seguridade viaria e rebaixar un pouco que é pois moitas veces a velocidade que teñen algúns vehículos. Os traballos están a ser executados pola empresa Nemesio Ordóñez S.A. e o Concello de Ribeira inviste neles 22.062 euros. San Pedro reafirmou a aposta por mellorar e renovar os servizos que o precisen no municipio. Seguimos traballando nos mantementos nas contornas deportivas, nas contornas escolares, facémolo pois non só con contratacións como estas de aglomerado, sino tamén con mantementos que está levando a cabo pois a nosa brigada municipal, como pode ser pois en outros puntos como centros escolares ou, como digo, instalacións deportivas.